Mentres o Partido Popular aprobaba en solitario a reforma da Lei de Saúde no Parlamento de Galicia, a Plataforma en Defensa pola Sanidade Pública do Salnés seguía co seu calendario de mobilizacións. Hoxe pecháronse no Concello de Vilagarcía para despois concentrarse na Praza de Rabella. Hoxe é un día de loito para a sanidade pública da área do Salnés, xa que o rodillo da maioría absoluta do PP vai desmantelar esta área, sen preocuparlle a cidadanía. Co apoio de decenas de veciños e colectivos, a plataforma insistiu nos seus argumentos. A modificación da norma suporá, segundo aseguran, que o Salnés pasa a ser un distrito da área sanitaria de Pontevedra, en detrimento dos servizos que ofrecen os pacientes. Recortar e desmantelar os hospitais comarcais para transformalos en ambulatorios grandes para reducir o gasto. Utilizar as listas de espera para desviar pacientes a privada, utilizando a Lei de Garantías de Tempos de Espera. Recentralizar a xestión da atención primaria para controlar o acceso aos hospitais. Non quere autonomía de xestión. Para a plataforma, este cambio na norma ven continuar o camiño que xa iniciarán as áreas de xestión integrada, alonxar os recursos do paciente, prexudicar a igualdade de oportunidades e fomentar a sanidade privada. Esta reforma da lei só pretende legalizar este modelo e darlle futuro. Pola nosa parte, seguiremos loitando pola defensa dos dereitos dos cidadáns da comarca do Salnés. En esta loita pedímosvos a implicación de todos. Sí a uns servicios sanitarios de calidade e cos profesionais necesarios. A sanidade non se vende, se defende. A votación no Pazo do Hórreo asistiron varios alcaldes da comarca do Salnés, como o vilagarcián Alberto Varela e a cambadesa Fátima Abal.